Traxedia na Coruña. Un cativo de pouca idade morreu na súa vivenda no barrio dos Mallos esta noite pasada. A Policía Nacional abriu a investigación preceptiva, pero todo apunta a un accidente. O rapaz asfixiaríase ou enredarse co cordón dun store. A nai chegou a baixar á rúa desesperada. Saliu a señora moi complexida, dicindo que se lle levaba o neno a vida. Eu non supe nada hasta que chegou aquí a forense, que foi a forense quen dixo que... Bueno, pasou aí, dixo que non pasaba nada, pero que os feitos foran os que foran. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste luns 15 de setembro. Foi unha fin de semana negra nas estradas galegas. 4 persoas morreron en accidentes de tráfico. O último foi este domingo na autovía Santiago-Lugo, á altura do Concello do Pino. Faleceron 2 mozos novos. Investíganse as causas do sinistro. Outra das vítimas é un home de 37 anos que morreu nun accidente de quad registrado en Sarreaus. Un veciño de Carballo tamén perdeu a vida tras emborcar co seu coche no concello de Cerceda. Quen si logrou salvarse foi un ciclista que sufriu un accidente cando facía unha ruta polo monte en Culleredo. Caeu por unha zona de difícil acceso, tanto que foi precisa a intervención do Pesca 2 para rescatalo e leválo ao hospital. Case 4.000 kilos de cocaína, esa é a cantidade de droga incautada no alixo descuberto na Pobra do Caramiñal. Primeiro atoparon 1.500 kilos transportados por un vehículo con destino probablemente a un solar en que os axentes deron esta noite pasada con outros 2.000 kilos. Os 3 cidadáns colombianos detidos poderían ser os que transportaron a droga ata Galicia. Poderían pasar mañá a disposición xudicial. Cando chegamos ali, pararon o noso coche e nós xa vimos no chan paquetes azules, máis partes dun remolque, había un Policía Nacional, un do Greco que van ca cara tapada, partes de remolque e tal, mandándonos parar, apagar o coche, miráronos un pouco, xa viron que viñemos dunha festa, pedironos os DNIs, foto ao DNI, foto a matrícula do coche por se acaso estábamos implicados en algo, nada máis xa nos dixeron que podíamos seguir e que fóramos para a casa. Xa está estabilizado o incendio forestal que lle afectou o concello lugués de Barreiros. Segundo o último balance do medio rural, arderon unas 80 hectáreas. As lapas obrigaron a desaloxar algúns veciños e a cortar a autovía e unha estrada nacional. Agora mesmo xa se recuperou o tráfico normal. Nos labores de extinción participan numerosos medios aéreos e terrestres. No incendio quedaron feridos 5 bombeiros. Todos permanecen ingresados con pronóstico grave polas queimaduras que sufriron cando trataban de apagar o lume. Estas son imaxes dun incendio urbano esta madrugada en Santiago. O lume desatouse nun edificio da zona do Ensanche. Máis dunha decena de persoas víronse afectadas polo fume e 4 delas foron trasladadas ao hospital. O incendio puido ter orixe nun electrodoméstico do terceiro andar. Os danos materiais son cuantiosos. Intentei abrir a porta do pasillo, xa estaban os bombeiros aquí a gritar que cerrara a porta, que era peor. Empapamos unha toalla grande en agua e lo pusimos na parte de abajo de la puerta. E cando xa vin que non era na nosa casa, fun despertar ao meu home, e enseguida nos dimos conta que era un incendio no edificio, co cal, bueno, temos unha nena pequena, despertámola, vestímonos co primeiro que pillamos e baixamos. A Coruña amenceu hoxe coa noticia tráxica da morte dun menor na súa casa no barrio dos Mallos, no que parece ser un accidente con consecuencias fatais. Reyes, que se sabe do que puido pasar? Si, segundo as primeiras investigacións, todo apunta a que o meniño duns 2 anos puido enmarañarse de xeito accidental cos tiradores dun store. Aconteceu pouco antes desta medianoite no interior dunha das vivendas deste inmoble que está detrás de min. Segundo nos contou un traballador dun local de hostalaría desta rúa situado a escasos metros, a nai do pequeno baixou desesperada á rúa para pedir axuda. Eses gritos de, sabes, de pedir auxilio, de pedir de compulsión, non sei como é a palabra correcta que para decir, pero... Estaba desesperada. De todo. Pode dicir que a ambulancia estaba aí 1 hora. O sea, que eso era deste de que colle o corazón, que ves que che vai, se che vai, pero comprensión de todo, en plan, matouse contra o chan. En plan, jarraron aí 2 ou 3 persoas para, sabes, para darlle ánimos, pero... Fala da nai do meniño que faleceu a noite pasada tras enlearse de xeito accidental cos tiradores dun store.
Aconteceu nunha vivenda deste inmoble da rúa Ángel Senra. Eran as 11:20 da noite deste domingo cando un veciño alertaba ao 112 de que un menor non reaccionaba. Cando vine, estaba aí la policía e la ambulancia, e cando me acosté, que sería casi la una, non seguía aí la ambulancia. Eu non supe nada hasta que chegou aquí a forense, que foi a forense quen dixo que pasara aí un accidente doméstico dun neno, que foi o que me dixo nada, non me quixo contar nada máis. Unha tráxica noticia que encheu de conmoción o barrio dos Mallos. Unha desgracia, unha tragedia. Criatura, pobriño, con 2 añitos. Me parece terrible, pero esas cosas suceden. Horrible, es lo único que puedo decir, horrible. A Policía Nacional investiga os feitos, malia que todo apunta a que se debeu a un accidente doméstico. A máis, para ofrecer apoio especializado aos familiares que chegaran recentemente ao barrio, activouse o Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia. Esta foi unha fin de semana tráxica nas estradas galegas. 4 persoas morreron en accidentes de tráfico. No último, ocorrido este domingo na autovía Santiago-Lugo, faleceron os 2 ocupantes do vehículo, unha parella moi nova. O suceso causou unha gran conmoción no concello do Pino, onde residían, nun lugar moi próximo, ademais, onde se rexistrou o sinistro. A Garda Civil de Tráfico segue investigando as circunstancias deste accidente no que faleceu unha parella que circulaba a primeira hora da tarde deste domingo por este punto da A54, á altura do concello do Pino. O único confirmado ata de agora é o que constataron os primeiros equipos de emerxencia que acudiron ao lugar, que o condutor perdeu o control do vehículo e que foi dando bandazos dunha beiravía a outra. Como consecuencia desa pérdida de control, o vehículo golpea, bate contra ambas biondas laterais para finalizar na posición final na que se atopa, que é nun choque final aparatoso contra a bionda da esquerda. Ela tiña 25 anos e o condutor 24. Os equipos que acudiron ao rescate xa só puideron certificar o seu falecemento. O sinistro ocorreu moi preto do lugar no que vivían, na parroquia de San Breixo de Ferreiros. A vía estivo cortada unhas 4 horas ata que se despexou por completo a calzada. O do Pino non foi o único accidente mortal nas estradas galegas esta fin de semana. O sábado ao mediodía, a saída de vía desta furgoneta nunha estrada de Cerceda tamén tiña consecuencias fatais. O seu condutor, un veciño de Carballo, falecía no accidente. E no concello ourensán de Sarreaus, o condutor dun quad morría o venres á noite ao saír da vía e bater contra o poste do peche dunha leira. A muller que viaxaba de acompañante foi trasladada ao hospital de Ourense en estado crítico. Estoutras imaxes son do complicado rescate dun ciclista en Culleredo. Facía unha ruta en bicicleta polo monte cando caeu por unha zona de difícil acceso. Un compañeiro que ía con el foi quen alertou os servizos de emerxencias. Axiña se activou un dispositivo en que participaron efectivos do 061, Garda Civil e Bombeiros de Arteixo. O terreo era tan complicado que finalmente o home foi rescatado polo helicóptero Pesca 2 e despois trasladárono ao hospital. A Garda Civil interceptou en Ourense un usuario circulando nun patinete eléctrico pola autovía das Rías Baixas. Varios condutores foron os que alertaron o 112 da presenza do patinete preto de Ribadavia en dirección ao Porriño. O usuario, un varón de mediana idade, indicou que se equivocara ao entrar na autovía e que decidira continuar ata a seguinte saída. Enfróntase agora unha sanción de 200 euros por infracción grave. A Garda Civil destaca a importancia da colaboración cidadá, como neste caso, para evitar riscos e incide na prohibición de usar vehículos de mobilidade persoal en vías interurbanas, autoestradas e autovías. O incendio forestal que lle afecta ao concello lugués de Barreiros está estabilizado. O lume calcinou unhas 80 hectáreas. Alejandro. Sí, efectivamente, segundo os últimos datos ofrecidos pola Consellería de Medio Rural, este incendio xa está estabilizado con 80 hectáreas queimadas. Situación moito máis tranquila despois da tarde de onte, na que algúns veciños indicaron que o lume quedou prácticamente a 10 metros de algunhas vivendas. Un lume que obrigou a cortar algunhas estradas, por exemplo, a Nacional 634 ou tamén un treito de 10 km de autovía a 8. Pero, sen dúbida, o que máis preocupa agora mesmo é a evolución deses 5 brigadistas que traballaban neste incendio. Segundo relataron algunhas testemunhas, víronse cercados polo lume e non lles quedou máis remedio que botarse ao río. Nun primeiro momento foron ingresados no Hospital da Mariña, pero esta madrugada tiveron que ser trasladados á unidade de queimados do Hospital da Coruña. Segundo o último parte médico, todos presentan queimaduras de segundo grau con pronóstico grave.
O lume queimou 80 hectáreas de monte no concello de Barreiros. O incendio iniciouse na parroquia de San Xusto de Cabarcos, pero as altas temperaturas e o vento axudaron a que se propagase con rapidez e se achegase ás casas. Chegamos a temperaturas de 28 grados, con vento do sur, houve bastante, nun primeiro momento, pois o vento deu-nos bastantes problemas. A última hora da tarde acercouse a un par de lugares, en concreto a Rexa e o lugar da iglesia, na parroquia de Celeiro de Mariñaos. Os veciños pasaron a noite en alerta. O lume ameazaba as casas e houbo que pechar temporalmente tanto a Nacional 634 como a autovía. Todo o mundo se mobilizou, todos os veciños, os que tiñan tractor, pois levaron unha cisterna con auga, outros pois á man, outros con mangueiras. Sí, hai só unha pista entre o monte e as casas e chegou aí as casas, vamos. Había brigadas para protexer as vivendas, pero, bueno, a casa, sobre todo un veciño que ten máis próxima, que ten a granxa e tal, que estuvo en perigo. Quedou a 10 metros da explotación. Foron momentos de moita tensión. Mal, moi mal, non se sabe hasta que o tes encima. Unha tensión desde as 4, 3:30, 4 da tarde, impresionante. E ás 8, 9 que estaba aquí ao lado da casa, os bomberos tamén temían. Foi unha situación bastante complicada e gracias á xente que estuvo aquí apoiándonos desde o minuto 1. No avance do lume quedaron feridos 5 brigadistas. Víronse atrapados polas lapas avivadas polo vento. Tiveron que refuxiarse no río ata que foron evacuados. Primeiro foron trasladados ao Hospital da Costa e logo deriváronos ao Chuac. Teñen entre 24 e 29 anos. Sofren queimaduras de diferente consideración e o seu pronóstico é grave. A verdad que non se sabe exactamente as causas do accidente que tuveron os compañeiros, pero, bueno, foi momentos duros para todo o operativo e a verdad que estamos bastante afectados todos. O incendio quedaba estabilizado ás 10:30 da mañá. Axudou tamén a chuvia e a súa evolución é favorable. Dos bombeiros feridos nos incendios de Ourense continúan ingresados no complexo hospitalario universitario da Coruña. Un deles segue en estado grave, é o mozo de 18 anos que sofre queimaduras de terceiro grao no 40% do seu corpo. O outro ferido de 46 ten queimaduras de segundo grao no 10% do corpo e evoluciona favorablemente. Esta mañá declarouse un incendio nunha céntrica rúa de Santiago de Compostela que obrigou a evacuar a máis dunha decena de persoas. Os danos materiais foron cuantiosos. Cristian Romero. O lume iniciouse contra as 6 da mañá e afectou, como vemos, máis aló do propio inmoble, tanto o pasillo como as vivendas contiguas. Ata aquí acudiron os servizos de emerxencia que evacuaron alrededor de 13 persoas e confinaron o resto de veciños. Os propietarios eran 2 persoas xa maiores e non houbo que lamentar danos persoais máis aló da inhalación de fume. Segundo apuntan, o lume iniciouse na zona da cociña e dende aí estendeuse ao resto da vivenda. Un lume complicado, pois segundo nos comentan, había moito fume, moito lume e moita calor, o que complicou o avance dos servizos de emerxencia. Moita foi a angustia coa que se ergueron esta mañá os veciños do portal 3436 da Rúa de Santiago de Chile, en Santiago de Compostela. Un incendio corrido contra as 6 da mañá puxo en alerta todo o edificio. Nos eran as 6:30 e estábamos todas dormindo e de repente entrou a nosa compañeira ás habitacións dicíndonos hai fuego, hai que salir. Intentamos salir e todo el hueco de la escalera estaba lleno de humo, entonces decidimos quedarnos dentro de casa. Xa había fume incluso xa no portal, a partir da cuarta, quinta planta xa o fume estaba a nivel de chan, xa non se veía absolutamente nada, a visibilidade totalmente nula, e o incendio pois era un incendio importante, xa con proyección xa hacia o interior, hacia o rellano da vivenda. Un lume que comezou na cociña e que puido iniciarse, segundo apuntan, nun electrodoméstico. O incendio, en principio, xa no aviso que fora, era un incendio na cociña. Hai varias versións, eu falan aí dunha nevera. Debeu ser algo eléctrico, creo que a señora se levantou, viu que había fume, polo que comentan ao abrir a ventá, non se deu conta e foi cando prendeu. Arredor de 13 persoas tiveron que ser evacuadas, 11 foron atendidas polo persoal sanitario e 4 delas foron trasladadas a diferentes centros hospitalarios. Afortunadamente, non houbo que lamentar danos persoais máis aló da inhalación de fume. Alrededor de 13, porque tamén despois baixou algunha
non había na revisión que se fixo, pois decidiuse baixala tamén, porque, bueno, pois por motivos a veces de incluso de idade, para que, xa que estaban aí, había bastante medios sanitarios desplegados, pois para que os atenderan ali no in situ. Os danos materiais foron cuantiosos. Danos materiais moitísimos, na vivienda, por suposto, e despois incluso no rellano da propia vivienda tamén afectada, por fume, pois hasta as plantas superiores, sobre todo que é o hueco de escaleiras con moito fume. Sabes como está o pasillo, como está todo. As ventanas están todas cheas de, non sei, de borralla. Agora, as escaleiras de arriba a baixo, sabes como están. Está un desastre total. E houbo alerta na parroquia de Coruxo en Vigo por un incendio nunha corte este fin de semana. Provocou esa intensa fumareda negra que foi visible dende varios kilómetros de distancia. No interior da granxa había amoreada palla, erva seca e madeira, polo que os servizos de emerxencia tardaron case 8 horas en apagalo por completo. As instalacións quedaron moi danadas, pero non houbo que lamentar danos persoais. Imos xa con ese golpe importante ao narcotráfico na Pobra do Caramiñal. A policía recuperou a segunda parte do alixo que supostamente se descargara o sábado na praia de Cabío. En total son case 4.000 kilos, un dos maiores alixos no que vai de ano en Europa. Hai 3 detidos, pero a operación segue aberta. É a segunda parte do alixo que chegou á praia de Cabío a madrugada do sábado. Apareceron nas últimas horas nun soar abandonado da Pobra. 85 fardos, 2.000 kilos de cocaína. Eu creo que era para peixes grandes, non para peixes pequenos. Era moita cantidade. É tanta, a policía esperaba esta descarga. En total son case 4.000 kilos de cocaína, o maior alixo no que vai de ano en Europa. A primeira metade comisaran ao pouco de chegar a terra, cando perseguían un dos coches dos narcos. Levaban os fardos nun remolque que emborcou nunha curva. Eles fuxiron, pero a droga quedoulles atrás. Había unha gran cantidade de fardos. A ver, se dixeron que colleron tonelada e media, xa son moitos fardos os que ten que haber. Pararon o noso coche e nós xa vimos no chan paquetes azules, máis partes dun remolque, había un policía nacional, un do Greco que van ca cara tapada, partes de remolques, tal, mandándonos parar, apagar o coche, pediron os DNIs, foto a matrícula do coche por se acaso estábamos implicados. De madrugada a operación pasou desapercibida, pero coa luz do día o paso do helicóptero fixo saltar as alarmas. É o helicóptero para arriba e para baixo, puxos lá encima da tomada, do polígono industrial, andou por aí a buscar de Dios. Non foi casualidade que a veciñanza desconfiara de 3 homes colombianos que se facían pasar por peregrinos desorientados. A policía local detivos ás aforas da vila sen documentación e unha equipaxe pouco apropiada para facer o camiño de Santiago. Levaban cada en súa mochila con roupa mollada de salitre e area nos zapatos. Mañá pasan a disposición xudicial en Muros. Sospeítase que son a tripulación do narcosubmarino que trouxo a droga ata Galicia. A operación segue aberta para dar cos implicados na logística en terra. Na vila rumorease que hai un cuarto detido, un veciño da Pobra, pero oficialmente non está confirmado. Segundo incidente en pouco tempo dun barco amarrado nun porto galego. Despois do incendio do Aguadi en Ribeira, agora foi o Sievil, unha embarcación de madeira duns 12 metros de eslora o que afundiu. De seguida lles contamos como foi aquí no Galicia Noticias. Esta semana volverán a Galicia os 2 mariñeiros de Marín rescatados tras o naufraxio do Tafra 3 en Mauritania. Os 2 están ben, aínda que un deles levou un golpe na cabeza. O barco afundiu moi rápido despois de ser abordado por outro pesqueiro lituano 3 veces máis grande que lle provocou unha enorme fenda nun costado. Foron rescatados 21 dos 26 tripulantes e nestes momentos permanecen desaparecidos 5 homes, todos mauritanos. As autoridades investigan como se puido producir a abordaxe, xa que o tempo era bo, había boa visibilidade. Un barco afundiu en Portosín esta fin de semana. A embarcación de madeira levaba máis dun ano amarrada a porto. Dende a Confraría de Pescadores advirten da existencia doutros 3 barcos ancorados sen actividade dende hai tempo. Inspección Pesqueira perimetrou a zona con barreiras de contención e absorción para intentar evitar que os residuos do barco afundido no peirao de Mariño, en Portosín, contaminen as augas. Puxanlle as boias de protección, estas modías que son de absorbación de residuos, e, bueno, pues, a verdad que non tiña moito residuo que botar o barco.
A embarcación de madeira duns 12 metros de eslora foise a pique esta fin de semana. Levaba un ano amarrada e sen actividade. Fai uns días, desde outro muelle, estábamos mirando que parece que está moi baixo, parece que tiña algunha auga no interior. Desde de Puertos avisaron ao antigo propietario e dixolle que ele xa non tiña parte no barco, que o barco estaba vendido para Mauritania, de un chaval que, según os papeles que eu estuve lendo, son toda a documentación, reside en Las Palmas de Gran Canaria. Desde a Cofradía de Pescadores temen que o cambio de propietario poida ralentizar o reflote do barco. Este barco leva vendido a ese señor desde agosto do ano pasado. Se antes non vai buscar, agora no fundido, pois a ver que vai pasar. Os mesmos Puertos de Galicia terá que tomar as medidas e sacalo eles, porque desde logo un barco fundido no puerto pois non é opcional. En Portosín hai máis embarcacións que xa non saben pescar. Aquí en Portosín, sobre todo, temos 3-4 barcos en que están en actividade. A verdad que se queda sin actividade e non hai un mantenimiento, pues tenden a pasar o que está pasando agora mesmo con este barco. Nós já temos notificado a Puertos de Galicia e eles toman as súas medidas. O patrón maior confía que no lugar onde se atopa fundido o Sievil, axiña comecen as obras do proxecto experimental de embarcadoiros pro cerco único en Galicia. Parece ser que a finales deste ano empezarían as obras e agora chegamos este incidente, bueno, pero que non prioriza sacalo de aquí e empezamos as obras ya. A Confraría de Cangas repoboa con 16.000 crías de ourizo o seu litoral. A pé, entre as rochas e tamén con mergulladores, foron depositando a semente en zonas protegidas dos depredadores. O obxectivo é mellorar a disponibilidade dun recurso cada vez máis interesante pola súa demanda e prezo. Eduardo e Orlando poñen o traxe de mergullador para sair ao mar. Pero hoxe non toca pescar, senón sementar os fondos con milleiros de crías de ourizo. Co obxectivo de axudarlle o recurso a que haya máis material para que crezca e ter que isto sea sostenible no tempo. Despois dunha primeira xornada a pé no banco de Masó, agora completan a repoboación dende o mar, na zona dos Castros, entre Nerga e Limens. Se ti botas nunha caixa e viras a caixa non caen. O sea, tens que primeiro soltalos con moito cuidado, non arañalos e así, porque se o arañas, despois os depredadores sempre poden atacarlle. Hai que intentar facelo con amor. A semente de ourizo, duns 2 centímetros, procede dunha batea de preengorde, onde se alimentou a base de algas, o seu menú favorito. Agora toca que as crías se defendan soas no medio natural. Nos fondos mariños, os mergulladores buscan os mellores acubillos para depositar as crías de ourizo, lugares con moito alimento e libres de depredadores, de xeito que estes pequenos ourizos poidan seguir engordando ata transformarse en exemplares adultos. Terán que pasar 5 anos para ver se a sementeira dá os seus froitos. Ese é o tempo que tardan os ourizos en acadar o tamaño comercial, de 5,5 centímetros. Un tempo longo de espera que compensa, din, cos prezos que acada este manxar nas lonxas, a uns 16 euros o quilo. Sí, é un recurso que está collendo precio últimamente, porque cada vez tamén hai menos, entón o precio, o haber menos recurso, evidentemente o precio sube. Sí, págase ben. Ten un defecto, que tens que traballar en inverno onde o mar é bravo como un demonio. As augas doces, os depredadores ou a sobreexplotación ameazan o ourizo. Reducir cotas e días de extracción e este proxecto piloto de sementeira son algunhas das medidas que a Confraría de Cangas está a adoptar para preservar o seu futuro. Vilanova dos Infantes, no concello ourensán de Celanova, celebra hoxe o Día Grande da Virxe do Cristal, unha das imaxes marianas máis pequenas do mundo, tan só 2 centímetros, no interior dunha peza de cristal macizo. A talla orixinal leva 10 anos desaparecida, Bea. A que hoxe sae en procesión é unha réplica orixinal, desapareceu en 2015 tras o crime que lle custou a vida ao párroco de Vilanova, don Adolfo Enrique. Dende aquela nada se sabe dela, pero a súa historia segue intacta, unha historia que se remonta ao século XVII, a devoción por ela tamén. Coñécese como a pequeniña polo seu reducido tamaño, tan só 2 centímetros no interior dunha cápsula de cristal macizo de pouco máis de 4. A súa historia remontase á primeira metade do século XVII, cando atopou un labrador. Nestes campos, un señor que a encontrou e pesáballe e tirou con ela. Recolleuna despois unha pastorciña que lla entregou o párroco de Vilanova. Sorpréndese e o que fai é levarllo o herrero. O herrero, como máis técnico, intenta examinalo, intenta mirar que hai dentro daquele cristal. E que fai? Bueno, dalle un martelazo, non? O cristal escacha un pouquiño vese unha pequena fisura nun lateral, na orixinal, claro. Chega a Madrid, a corte, a oídos do rei Felipe IV.
E que fai este home? Pois pide que a Virxe se trasladada alá para examinar ese cristal non tan curioso. Non lle atopan explicación e comezan a rendirlle culto ata que en 2015 o párroco de Vilanova que custodiaba a imaxe aparece morto e a talla desaparece. Encargan entón unha réplica. Cando quixemos facer a imaxe repetida, despois de recorrer moitas partes do mundo por teléfono e preguntando onde podían facermo, nadie se atreveu a facelo, senón que se fixo en vez de cristal de metacrilato. Para min é igual. O sea, perdeuse porque a levaron, claro, efectivamente. Para nos don Adolfo foi unha persona moi importante. Un crime que segue sen resolver, pero a réplica da Virxe concentra cada ano a moitos fieis que a acompañan en procesión o encontro de San Sebastián e San Roque, rememorando a súa intercesión durante unha peste. Que a Virxe original, cando se producía ese encontro, púñase como de negro, o sea, a luz a través daquele cristal facía que o manto azul que tiña, original, se puxera negro e contase que en recordo daquela xentiña que morreu na peste. E ali onde fan o encontro parece ser que empezaron a curar, entonces algo ten, tanto que cando se chega ali todo o mundo chora. Un encontro que remata cos danzantes de Vilanova representando os seus tradicionais bailes gremiais en homenaxe á Virxe.